venda de galiñas pasa por momentos críticos. A suba do prezo dos exemplares e o medo ao rexistro dos galiñeiros provocou unha caída en picado das compras, un problema que arrastran dende hai un ano. Galiñas en stock, hoxe no termómetro. 12:41 minutos, seguimos en directo no termómetro na Televisión de Galicia. Pois están moi preocupados os que venden galiñas e polos, porque por estas datas, arranque de primavera, é a data na que a maior parte das explotacións se fan con estes animais, pero levanse advertindo dende fai uns meses que a súa venda cae en picado. Por qué? Dende que hai que rexistrar os galiñeiros de autoconsumo, a venda de pitas non levanta a cabeza. O decreto que obriga a inscribir estes pequenos aproveitamentos entrou en vigor hai máis dun ano e os galegos xa non mercan tantas galiñas como antes. A ovoflación está a converter este produto nun artigo de luxo. En Estados Unidos, por exemplo, xa hai problemas de desabastecemento e un ovo pode chegar a custar máis dun dólar. Aquí aínda non afecta de xeito tan grave, pero tanto negocios como particulares tamén notan unha escalada de prezos que alcanza o 25%. É dicir, quen ten unha pita ten un tesouro, posto que lle garante un suministro constante de ovos frescos na porta da casa. Pero non é ouro todo o que reluce. O prezo das galiñas tamén está a subir. Ademais, as restricións para conter a gripe aviar e o temor que infunde esta enfermidade están desanimando aos galegos que queren facerse cunha destas aves. De feito, en Galicia hai 7 concellos de Pontevedra nos que as galiñas deben permanecer confinadas nos currais. Coa corentena, os animais teñen risco de sufrir estrés, como lle aconteceu ás pitas de Lola, en Sanxenxo. Por se non fose pouco, o decreto que obriga a rexistrar os galiñeiros de autoconsumo establece multas de ata 3.000 euros. Os comerciais de aves aínda notan a preocupación que estendeu esta normativa entre os seus clientes. Ata cando seguirán tendo medo os galegos a criar galiñas? Aínda que nos agasallan ovos frescos todos os días, cada vez hai menos pitas nas nosas casas. 12:43 minutos e hai que ter algo moi en conta, que non cumprir, Bernardo, con esa obrigatoriedade de dar parte de censar as galiñas, tanto nos galiñeiros de autoconsumo como nos máis industriais, conleva multas, non? Sí, todos teñen que estar incluídos no rexistro de explotacións avícolas da Xunta de Galicia. Pero que galiñeiros se teñen que rexistrar? De cales falamos? Primeiro, os galiñeiros de autoconsumo, aqueles nos que todo o que se produce ou ben para casa ou ben para regalar. Despois, aqueles galiñeiros que teñan galiñas, que teñan pavos, patos, gansos, paspallás, perdices, faisáns, pombas ou pintadas. E en terceiro lugar, os galiñeiros que teñan menos de 30 animais ou menos de 50 se se trata de polos para cebar. Temos claro cales, non? Agora, onde facemos o rexistro? Pois en calquera oficina agraria de forma presencial ou de forma telemática na sede da Xunta, cubrindo ali un formulario no que hai que indicar a situación do galiñeiro, o sistema de cría desas galiñas, se está cuberto ou se está ao aire libre, ou tamén o tipo de animal que está incluído. E que pasa se non legalizo o galiñeiro? Pois ben, se non hai denuncia, non hai multa, pero non poderemos comprar máis galiñas. Debemos ter en conta que se compro unha nova galiña, non hai que dar de alta cada animal, senón que se trata de dar de alta o galiñeiro no seu conxunto, vale? E se nos denuncian e non temos rexistrado o noso galiñeiro doméstico, aí sí que nos expoñemos pois a multas que van dos 600 aos 3.000 euros. Son sancións especificadas na Lei de Sanidade Animal que se aplican pois se se observa fraude ou se se observa mala fe e valorando sempre se a infracción é leve, se é grave ou se é moi grave. Hoxe preguntámonos como influiu na venda de galiñas. Animámonos menos a comprar galiñas dende que hai que rexistrar os nosos galiñeiros. Rocío Padín quixo indagar sobre este asunto. Que che contan aí en Santa Comba? Rocío, como levan despois de 15 meses con esta nova norma? Pois mirad, aquí en Santa Comba a palabra que máis se repite é medo. Medo a non facelo ben, medo ás multas, medo ás sancións. Por iso nos hoxe viñemos onda. Manuel, moi bo día, como estás?
Pois mal, a verdade é que mal. A verdade é que mal con toda esta historia que volve a repetirse este ano outra vez coas novas estas dos 3.000 euros que non son certos, que a xente ten que entender que é de 600 a 3.000, pero só se está dando bomba a parte alta da multa e, bueno, a xente ten medo, non ven? Claro, sempre nos quedamos coa parte máis negativa, non? Pero o certo é que esta situación está a frear un pouco a venta de galiñas de autoconsumo. Por que non se vende? Pois dende o ano pasado, que foi un completo desastre xa cando empezamos co tema dos galiñeiros, tens que pensar que, pois eso, unha tenda como a nosa vendía por encima das 300 galiñas á semana. E agora? Agora menos de 150. E Menos da metade. Menos da metade. Foi un tema crítico, dramático para as agrotendas. É que estamos a ver as xaulas baleiras. Claro, porque aquí, por exemplo, no caso da persoa que nos suministra a semana pasada, non tiña o quórum necesario para sacar o camión. O camión ten que ter un mínimo de xaulas para poder salir. Se as agrotendas non venden, o granxeiro non carga. E claro, ao final, pois, isto é toda unha cadea, que vivimos moitísimas persoas de todo isto e estános matando, É que están a ver que estamos aquí no recinto e as xaulas pois están baleiras en unha época, Manuel, na que na primavera pois é o momento óptimo para mercar esas galiñas para os galiñeiros, non? Neste galiñeiro, se fora outro ano, antes do ano pasado, por así dicilo, debería de haber unhas 500 galiñas. E agora mesmo hai 13, 15, non hai nada. Non hai nada, pero por eso, porque ao final as ventas van mal, van moi mal. Canto nos pode costar unha galiña destas que temos por aquí? As poñedoras, de momento, se non suben máis, van a 8. Esas que estamos a ver agora, que son as cenizas, a partir de 10 euros, son galiña de dobre propósito, galiña para carne, para ovo, e, bueno, a poñedora de toda a vida sobre 8 euros. E agora que está a subir tanto o prezo do ovo, Manuel, tú non crees que isto pode repuntar un pouco ou axudar na venta de galiñas de autoconsumo? A ver, nós esperamos que sí, porque, bueno, a xente do campo sempre soupo facer moi ben os números e cando se dé de conta do prezo que van a cadar no supermercado, van a ver que é moi rentable ter galiñas na casa e producir os teus propios ovos. Pero, bueno, mentras sigan con ese medo, como digo sempre, pensade que os nosos clientes son xente maior, que non queren complicacións, que a xente do rural quere unha vida tranquila, unha vida sencilla. Se estamos todo o día dicíndolle 3.000 euros de multa, ao final, pois van a deixar todo, como xa o fixeron o ano pasado, Pois xa ben, compañeros, insistimos que as multas van desos 600 a esos 3.000 euros e é posible que esta suba do prezo dos ovos pois nos anime a botarnos aos galiñeiros de autoconsumo. Ai, que complicado este asunto, porque claro, das multas hai que falar, Pepo, dicir, das consecuencias de non ter censadas as galiñas, pero claro, a pena é que eso desanime os que queren mercar unha, non? Sí, o que pasa é que o tema é que hai que legalizar o galiñeiro, non cada galiña de xeito individual. Entón, isto debería, para a xente que xa ten un galiñeiro, non debía haber un obstáculo para aumentalo, digamos, non? Tendo a instalación e tendo, sobre todo, coa deriva que está collendo o prezo dos ovos. O que pasa é que quen sí que non ten nada e quere empezar, precisamente en previsión ao mellor, desta suba do prezo dos ovos, desta escaseza, pois sí que entón imagino que ten un problema. A ver, eu penso que tamén pode subsacer aí, e que se estamos falando dun contexto, Hugo, no que hai máis demanda de ovos, hai máis demanda destes animais por ese tirón da exportación que está facendo Estados Unidos, entendo que aparte das multas, igual hai máis factores aquí, non sei. Sí, dende logo sempre hai máis factores, non? Pero o tema é que non está especificado, por exemplo, o tema das multas, o decía antes Bernardo, decir, non se inclúe nese real decreto, senón que está, hai que irnos á lei de sanidade animal para ver canto oscilan as multas, que van desde 600 ata 3.000 euros, pero non está especificado nese real decreto do ano 2024, por certo, por tanto, do Goberno Central, do Goberno de España, un real decreto, pero logo, que é un autoconsumo, non? É dicir, aí non se especifica que son 20 ou 30 galiñas, eu que sei textualmente que son 0,15 unidades de gando maior, é dicir, non se chega a especificar tan sequera realmente nese real decreto todo correctamente, non? Hai que pensar, hai que facer o cálculo para ver hai un cálculo deste tema, María, como ves? Sí, eu non o vexo tanto complicado. A xente o ano pasado sí que se poñía moi nerviosa, pero é verdad que ti vas ao Ascensión Agraria, danche un papel, legalizas o teu galiñeiro, podes ter hasta 30 unidades. Pero iso non o di o Real Decreto, eso se extrae facendo o cálculo de 0,15 unidades de gando, que é unha discrecionalidade todo increíble. E con máis de 30 galiñas non che fan falta, porque con 10 galiñas para unha casa tes ovos que che salen polos ollos. Aparte das 10 galiñas
podes ter os polos, que antes criábamos polos pequeniños con unha lámpara que non salían do paso, hoxe criamos un polo que en 2 meses canta e vale para matar. Entón, a galiña, con 10 galiñas, suministro para unha casa inteira, que nos ás veces ten que dicirche, leva ovos, facede un bizcocho, facede un flan. Entón, 30 unidades entre pito, un pato e un polo, é que che sobra, Sí, pois veremos, seguiremos de preto este asunto, a ver que pasa, todo ligado pois a esa crise tamén dos ovos da que estábamos